García, que é traballadora social, premio extraordinario de carreira, cursou un posgrado en Ciencias da Familia e formouse en Resolución de Conflitos e Mediación Social. Vencellada laboralmente ao Centro de Desenvolvemento Rural de Portas Abertas, primeiro como traballadora social, despois como coordinadora de actividades. Foi tamén vicepresidenta en Confederación de Centros de Desenvolvemento Rural, da que actualmente ostenta a presidencia. Tamén fai parte, non sei se sigue, da Xunta Directiva da Asociación para o Desenvolvemento Rural Sostible Terra e Xente. Tamara é de Vilar de Cervos, en Vilar de Vós, e temos máis a sorte de que sexa parte do proxecto Interior Galego Vigo, actualmente tenente de alcaldesa. En marzo de 2026 deberá ser alcaldesa de Vilar de Vós en cumprimento do pacto de goberno co Partido Socialista, pero bueno, non sei como está. Durante a pandemia publicou un artigo titulado La importancia de las tiendas de ultramarinos en los pueblos, que pareceu maravilloso e penso que esa súa frase así mesma xa podría ser un tratado sobre o territorio. Así que nada, grazas por acompañar e por vir aquí a compartir o teu saber. Pois nada, bo día a todos. Gracias aos compañeras e compañeros de esta xornada por convidarme a estar aquí hoxe, non? A contarvos un pouquinho que o que facemos un pouco de Licocer, de la nivel xeral, non? E tamén vincularnos a nosa actividade no Centro de Rural de Portas Abertas de Vilar de Vós. Se non me escoitades dicindo, porque normalmente falo bastante baixo, é un problema que... Escoitades, temos a posibilidade. Nada, pois, como digo, bueno, como ben dixo Elena, eu son a presidenta de COCEDE. COCEDE é unha ONG, creo que é a ONG máis grande, pero non estou segura, é a ONG máis grande que está implantada no medio rural español con unha actividade específica no medio rural. Vale, COCEDE tiña aquí un vídeo para comentarvos un pouco. Bueno, COCEDE hoxe intervén en 1845 núcleos de población, todo no medio rural, nas 10 comunidades autónomas nas que están, nas 23 provincias. Destes 1845, un 25% dos municipios teñen menos de 500 habitantes. Para chegar ao día de hoxe, vamos volver hacia atrás. COCEDE ten a súa orixe nos colegios familiares rurales. Non sei se a xente que está vinculada co mundo da educación lle sonar a los colegios familiares rurales. Os colegios familiares rurales era un modelo educativo que había específicamente no medio rural español que practicaban a formación en alternancia, é dicir, que os alumnos e alumnas estaban nas secretarías formándose fundamentalmente en ramas agrarias ou noutras ramas vinculadas co aproveitamento dos recursos do territorio e volvían ás súas casas a facer esas prácticas, non? A aplicar aquilo todo que estaban aprendendo nos colegios e explotacións familiares. Eso é un modelo que funcionou durante un tempo e algunhas experiencias que posteriormente se integraron en COCEDE pois veñen de aí os colegios familiares rurales. De feito, nos hoxe integramos na Confederación, seguimos os nosos centros, seguimos mantendo formación profesional, sempre no caso de Asturias, en centros vinculados a maneira rural, formación profesional con ramas agrarias, outras ofertas educativas que podemos conseguir. Pero, bueno, un pouco o eixe de COCEDE, ou a maioría dos centros de COCEDE, é ese. Non é o caso do CDR de Portas Abertas, o CDR está en Galicia, integrados en COCEDE. En Galicia houve 4 centros de desenvolvemento rural, 3 na provincia de Ourense e un en Lugo, en Ancares, o centro de desenvolvemento rural Ancares. A diferencia de Ourense, o centro de desenvolvemento rural Ancares non integrou en COCEDE, pero sigue funcionando a día de hoxe e nós temos relación con ele. Vale, como digo, en Galicia había 3 centros, ningún deles viña dun proxecto rural, pero sí que viña unha labor de desenvolvemento comunitario interesante que se está facendo no territorio. Estaban vencellados neste caso pois con 3 parroquias, non? Nos sería os curas, nas aldeas nas que eran os que estaban vinculados a esta realidade social do seu territorio, foron uns casos con esa xente de dinamización moi importante, e este foi o caso do CDR de Portas Abertas, non?
Cura, que está facendo un desenvolvemento comunitario moi importante, fixeron que por desde incluso organizar a xente, non? E traballar cos pueblos desde actividades tan importantes, non? Como o feito de meter a auga, non? Que a xente organizou e auto-organizou para meter a auga nos pueblos, o asfaltado das calles, todo eso que non facía os concellos, non? Sino eran as propias comunidades as que se auto-organizaron para facer todo eso. Entón, como xa había esa labor de desenvolvemento importante de organización, pois así naceu o CDR Portas Altas no ano 1990, que é cando se constituye como asociación. E, como digo, esta iniciativa, unidas con outras iniciativas espalladas por España, que entraron en contacto con unidades de datos que viñan das colegios familiares rurales, e no ano 1991 forma o CEDE, que é a Confederación de Centros de Desenvolvemento Rural. Seguimos mantendo, como digo, volvendo un pouco atrás, seguimos mantendo esa tradición dos colegios familiares rurales. Nós hoxe estamos formando parte da red internacional de movimentos familiares rurales, como nos 5 continentes en zonas rurales, pues siguen facendo ese modelo de formación en alternancia. Eu teño aquí un vídeo para que isto que estaba contando eu, pois o conta máis de unha maneira máis dinámica e con imaxes, pero creo que non o podemos ver, porque non se ve aí. Bueno, pois nada, non sei por que, pero non sei. Igual tienes que instalar Claro, porque eu vou a para que non pasa nada. Porque tampouco estamos. Pero nada, non teño un vídeo no que conta isto dunha maneira un pouco máis dinámica e con imaxes e todo isto, non? O que eu estou contando. Que famos do desenvolvemento rural? Pois nós temos un programa integral de intervención no medio rural. É integral esa é a liña de acción que nos une a todas as iniciativas que están no territorio. É integral por varios motivos, porque intervimos con toda a poboación, desde os nenos e nenas ata a poboación maior, nos traballamos con todas as persoas que hai no noso territorio. É integral porque na súa filosofía inicial, a nosa idea inicial era intervir desde diferentes aspectos, desde a educación, desde o ámbito social, desde a orientación cultural, desde o desarrollo económico, desde a protección medioambiental, é dicir, é dar esa globalidade. Que pasa? Que o propio devir da sociedade, o propio declive demográfico do medio rural e a falta de servicios que nos levou que cada vez a parte social vai a cobrar unha maior importancia, non? Entón, pois, a maior parte das nosas actividades son sociales. Así, bueno, temos aí abaixo un pouco os hitos, non? Que marcaron a trayectoria do CEDE, é dicir, nesta historia, destes 30 anos, pois, como creo que vamos recobrando ou vamos tendo cada vez máis peso, máis reconocimiento a nivel social, non? Incluso, pois, como un interlocutor válido tamén para as administracións nas propias autonomías nas que estamos, e tamén a nivel estatal. Neses hitos que conseguimos, durante o ano 2024, conseguimos o Premio Europeo da Red Europea de Servicios Sociais por un dos nosos proxectos, que despois vos contarei un pouco máis en que consiste. Pois aquí falo, da presentación un pouco de cal é a nosa misión. A nosa misión é traballar coas comunidades rurais en procesos de desenvolvemento integral e sostible en coordinación con outros agentes do territorio para xerar unhas mellores condicións de vida da poboación no seu medio. Desde estes principios básicos do benestar social, a integralidade, a sostenibilidade, a participación activa nas comunidades nas que estamos e a defensa do medio rural. O noso propósito é que o desenvolvemento da vida no medio rural sexa social e ambientalmente sostible, posibilitando que a poboación realice os seus proxectos vitais en igualdade de oportunidades dentro do medio rural. Un pouco as señas de identidade que nos
caracterizan é o traballo dende o territorio, dende un profundo coñecemento conjunto do territorio, todas as persoas que integramos esta confederación, as persoas que traballamos no proceso natural, somos xente que estamos nos territorios, somos xente que estamos nas aldeas e que tamén somos parte desa comunidade, non? Respondendo un pouco ás necesidades que se nos plantexan, defendendo e conservando o patrimonio cultural e medioambiental dos nosos entornos e poñendo as persoas no centro. Para nós é fundamental, as persoas son o centro, non? E desde esa integralidade da que falaba antes, non? Traballar con todos os colectivos desde unha visión integradora e inclusiva. Tamén facelo, de maneira que nos comentamos moito, intentamos traballar as relacións intergeneracionais, que é algo que creo que é fundamental e moi importante, non? Vivimos nunha sociedade na que tendemos a fragmentar toda a dirección. É dicir, os nenos e as nenas van a uns centros específicos, as persoas maiores van a outros centros, as persoas que teñen unha discapacidade van a outros centros. É dicir, é unha loita constante que sempre temos e que nos cuesta moitísimo, é que por eso moitos dos nosos centros, dos nosos servicios, non conseguimos a homologación moitas veces por parte das administracións ou a veces sempre temos que plantear, non? A regulación que temos é defender que as relacións e os centros deben ser multiservicios e deben ofrecer servicios intergeneracionais. Eu si teño unha vivenda comunitaria ou un centro de día para persoas maiores, pois podo ter ao lado unha casa niño, podo ter ao lado un punto de atención infantil, e non pasa nada porque se comparten os mesmos espacios e non pasa nada porque haxas eses puntos de encontro, non? Isto, sinceramente, a verdade é que nos costa moito, non? Como digo, este traballo en Cocedes non o facemos solos, nin solos, non? Nós sempre buscamos alianzas o traballo que facemos no medio rural non o poderíamos facer se non temos alianzas, non? Se non temos alianzas coa Rede Europea de Luta contra a Pobreza, se non temos alianzas coa Rede de Movimentos Familiares Rurais, se non xeramos alianzas con as plataformas do terceiro sector. En todas estas entidades das que formamos parte ou das que formamos alianzas, non sempre contamos esa visión e esa especificidade do medio rural que creemos que é tremendamente importante, non? Que se debe ter en conta, porque na maioría das veces, na maioría das veces, ou case sempre, o medio rural é o gran desconhecido, non? Temos que facer esa incidencia ali de onde estamos, pois en aportar esa visión. É tan sencillo como somos números, non? E se nós moitas veces nos proxectos que facemos, pois somos números, hai que contabilizar números, e máis números, e dicir, mire, só podo aportar este proxecto, ou só podo traballar con 20 personas, porque con 20 personas estou traballando con 80% das relacións que teño nesta aldea ou neste territorio. Entonces, bueno, é necesario, ¿no?, que aportemos esa voz específica do medio rural. Neste momento son 24 centros de desenvolvemento rural asociados, como dixen antes, en 10 comunidades autónomas. Estamos en Galicia, en Cantabria, en Asturias, en Castella y León, en Castella-La Mancha, en Cataluña, na Comunidade Valenciana, en Andalucía e en Extremadura, que creo que non é olvido de nada, en Aragón. Hai 1.232 persoas traballadoras, 838 voluntarias e 2.480 persoas socias nas nosas entidades. En o ano 2024 traballamos con 176.000 persoas dos territorios nos que Cocedes está habitado. Para poñernos así un pouco ou situarnos, que facemos? Pues, bueno, traballamos na inserción sociolaboral, na investigación medioambiental, no traballo coas persoas con
infancia e en educación compensatoria con persoas maiores, con persoas con discapacidade, na inclusión das persoas migrantes, no cabo de investigacións sociolóxicas dos territorios nos que estamos, investigacións científico-técnicas de carácter medioambiental, en colaboración con universidades, para dar resposta un pouco aos problemas dos territorios nos que estamos dinamizamos traballamos na dinamización, na innovación na lectura, na medio rural no que estamos. Programas, temos un programa específico de atendimento de novas persoas poubadoras, porque, bueno, o propio de vir, non, da situación, pois fai que pois haya, nós temos moitas casas baleiras, moitísimas casas baleiras, nos pallas que se despoban, sobre todo, non é a realidade do rural español non é uniforme, non é a realidade de todo o territorio, pero sí, sobre todo, traballamos máis no norte, temos, pois, moitísimas casas baleiras, unha despoboación acuciante, como ben sabemos, e hai, ao mesmo tempo, pois, moita xente que querería comenzar o seu proxecto de vida nos entornos rurales. Entón, bueno, pues, desde fai uns anos temos un programa de acollemento de novas persoas poubadoras, as cales facilitamos, que non é sempre fácil, que poidan acceder a unha vivenda, poidan desarrollar un proxecto de vida ya nos nosos entornos. A día de hoxe, nos facilitamos o asentamento de máis de 300 familias xa en entorno rural. Se antes vos decía que no ano 2024 recibimos o premio da Rede Europea de Servicios Sociais, pois foi por un proxecto, este proxecto de Biocuidados. Biocuidados é a nos sempre nos preocupou moito, non? En esa labor de escoita das comunidades nas que estamos, pois, bueno, tu preguntas a unha persoa maior ou a calquer persona que querería terminar a súa vida, sempre se vai a decir na súa casa, no seu entorno. É difícil que alguén te diga que por vontade propia lle gustaría terminar a súa vida institucionalizada. Como sabedes, senón en España hai 1.600.000 persoas que viven en institucións sociais, e a propia Unión Europea xa fai un tempo que nos está dicindo que isto non pode ser, que as persoas, independentemente das súas capacidades e das súas circunstancias, deben vivir nas súas comunidades, non mediados en institucións sociais. Entón, bueno, que a nosa experiencia con ese traballo de escoita que habíamos feito, ou que temos, non, nas comunidades nas que estamos, sabendo que a nadie le gustaría terminar a súa vida nunha institución, un pouco sabendo, non, como se estaba movendo, como se debería ir a política social no futuro, camiñar cara a institucionalización, presentamos este proxecto Biocuidados. Biocuidados foi un proxecto de investigación que estuvamos levando a cabo nos últimos 3 anos, implementado pois con diferentes colectivos de ocupación, con infancia, porque tamén temos infancia institucionalizada, e temos centros integrados en COCEDER que están traballando con infancia en situación ou con necesidade de protección en entornos rurales, con infancia, con persoas maiores, con persoas con discapacidade, e plantexamos este proxecto, non? Unha investigación, un desarrollo de unha metodoloxía desde unha perspectiva rural na que nos movemos para que propoñer, non, a administración, non, a nosa idea era propoñer un cambio das políticas públicas do futuro, aportando esta perspectiva rural, para prevenir a institucionalización das persoas de todos os colectivos, como digo, de infancia, de persoas maiores, de persoas con discapacidade. Bueno, por primeira vez tivemos a oportunidade, ou creo que temos a oportunidade, non, de todo este traballo de investigación que venimos facendo, pois, propoñerlle a incidir, ou pretendemos incidir nas políticas públicas, nas políticas sociais, nas modificacións precisas que son necesarias para intervir neste problema e aportando por primeira vez a perspectiva do medio rural, que non sempre é fácil, como digo,
grados e ese premio que recibimos no ano 2024. Bueno, así a nivel xeral, ainda que creo que lle un pouco, porque traía varios vicios explicativos que non podo poñer, é un pouco así o que vimos facendo. E o que levamos facendo tamén, pois, en portas abertas desde o ano 1990, intentando responder ás necesidades que se dan no día a día, as necesidades do entorno, as necesidades que ten a poboación rural, que son moitas, non? E que deberían estar cobertas desde as administracións públicas. O noso ideal, como toda a ONG, pois sería que non existísemos, non? Se vivésemos nunha sociedade ideal. Pero como non é así, pois intentando responder as necesidades que van xurdindo aportando a nosa voz ali onde esa perspectiva rural, ali onde temos cabida. Fai nada, no mes de abril, eu coñecín a Plácido, fixemos unhas xornadas de vivenda, nesa labor de incidencia que facemos, pois, como digo, coñecín unhas xornadas de vivenda este ano para que era de derecho al techo, hai un trecho, un pouco para coñecer a calidad da vivenda no medio rural, que parece a veces surrealista, que tiñamos concellos como a nosa comarca con 76% da vivenda galega, ao mesmo tempo non haxa vivenda disponible para acoller a sí, temos Laza, concretamente a nosa comarca, que é un concello de Galicia que máis vivenda galega ten, o 76%. E Verín, unha das vilas de Galicia que máis vivenda galega ten. E non hai vivenda disponible para acoller a fundación. Entón, pues, bueno, intentando facer un pouco de incidencia política en todos estes asuntos que nos afectan e que bueno, queremos poñer no debate e que se nos escoite. Por iso conocimos a Plácido que participou de ponente. E bueno, un pouco ese é a labor que facemos, igual con esa unha pregunta. Sí, bueno, quería darche as grazas e ademais acabo de deixarme alucinada. Acabo de enterarme do contido concreto deste programa, non sei se vos estabades ao tanto. Entón, creo que despois das palestras interesantísimas, pero que no fondo, claro, como que poñen aí o problema, pois isto non, é como ver unha luz, non sei, pareceme, e bueno, ese fincapé que faz, que me parece esencial na integración nun mundo que parece que sí, que hai moita sensibilización e que estamos máis que nunca na integración da diversidade, pero que ao final, como dicías ti, non todas as persoas están aquí onde están as vellas e os vellos, aquí onde están as nenas, aquí onde están as persoas con patología de outro tipo, en fin, bueno, que parabéns e que, bueno, que non fora necesario sería genial, pero mentras o sexa que teñades moito éxito. Alguén quere comentar algo? Sí, Plácido, que xa despois... Por alusións. Por alusións, ben. A verdade é que foi a primeira vez que fui a palestrar a un CDR e descubriu un espazo de resistencia increíble. Alambre, aquel auditorio cheo de xentes de CDRs de todo o estado, e me di conta que efectivamente que hai que apoiar este tipo de accións, ¿no? A construcción de redes que desde abaixo hasta arriba teñen a visión teñen que ter éxito por sí ou sí, porque teñen a visión próxima do territorio, moito máis próxima da que teñen os grandes operadores que se reúnen na Moncloa ou no palco do Bernabéu ou na universidade. Fantástico traballo que facemos. Totalmente, de feito, dende por chantada, vou facer así a combinación pública porque así quedas compelida a ter que vir, pero temos proxectado aí de cara ao outono facer algo sobre integración, vamos dando voltas un tempo, e claro, descubrir que existe isto parece maravilloso e xa quedas convidada para pasar. Avisaremos, sería un placer que viñeras. Mas por aí, Xosé, Paula,
Na arte que sobre o tema da convivencia interxeracional en proxectos sociais, pensastes que tipo de modificación legal se podería formular, non sei, na lei de servizos sociais para que se permitisen estes espazos ou se hai camiño por aí, se vos acaban autorizando os centros? Bueno, nos autorizar de momento vamos trampeando con algún. Por exemplo, tuveron moitos problemas os compañeros do CDR no piso, eles teñen un centro de día para persoas maiores. Neste centro de día teñen un servicio de comedor, no que levan comida ao fogar todos os días a máis de 100 persoas. Querían ou puxeron en marcha unha casa niña, toda a administración autonómica dixolles que se había un centro de día non podía haber un servicio de comedor. Entón, un centro de día, un servicio de comedor. Claro, xa tens unha cociña, que máis dá que para convidar por que están aquí neste centro que para convidar por cenas que ya vou levar? É absurdo, é absurdo. Bueno, xa teño un comedor social, así daquela maneira, funciona como centro de día, así que ten as comidas igual, pero a administración, pois, Xa non contempla eses espazos? Non contempla, nós facemos un pouco a biocuidados, propuxese todas esas modificacións que son precisas para os centros multiservicios no medio rural, que todas esas, que para que, bueno, despois a normativa de servicios sociais en España varía moito dunha comunidade a outra, o desarrollo normativo dunha comunidade a outra non ten nada que ver, eso tamén. Entonces, bueno, por exemplo, nós en Vilar de Gros, en servicios sociais, o sea, en biocuidados que fixamos, cada un dos nosos centros traballou con un colectivo, investigou, o sea, desarrollou probou, non, a desarrollar un servicio, experimentar que logo é o que se funciona, sobre todo, interesámonos moito contabilizar e levar a números, porque sabemos que o diñeiro marca moito. Por exemplo, na nosa Vilar de Gros, o que estuvamos ofertando é un servicio que estuvamos experimentando, un servicio de atención ao domicilio 24 horas ao día, 7 días a semana. É dicir, que tú podes, en función das túas necesidades, recibir sempre a resposta no teu fogar. Moita da xente que vai a residencias non é porque realmente necesita atención as 24 horas do día. No medio rural, moita xente vai a residencia por a soledade. É porque as noites de inverno son moi largas e porque a xente ten medo. E se caio, se me pasa algo, se non sei que, se me veñen os fillos, e así non podes estar, mira que cidade, estou máis tranquilo, non sei que, non sei que. Había xa un estudio previo feito en Cataluña que decía que a media, a intensidade media de atención que necesita unha persoa para manterse no fogar son 3 horas ao día. De 3 horas ao día que se reparte nos momentos clave, en multitude tens que adaptar o servicio que se te ofrece, se non o servicio se adapta a ti, pois permitiríache permanecer no teu fogar. E, bueno, nos estuvemos un pouco desarrollando isto, levámoslo a números, traballamos no noso caso con 14 persoas, despois isto cuantificámoslo, levámoslo a números, a nós, por exemplo, demos un resultado que, incluso pensando desde o punto de vista económico, sería moito máis rentable económicamente que manter a xente en macroresidencias. Xa non falemos no caso dos menores, que manter os menores en situación de menores que precisan de atención nos centros é extremadamente carísimo, hiper, o sea, se o cuantificamos, se o vemos así, é hiper caro. Entonces, pues, estamos facendo todo, incluso se pensamos a nivel económico, pues é o contrario, se pensamos a nivel social, de desarrollo personal e tal, pues xa nos duro. Entonces, pues bueno, foi un pouco o que fixemos. Mas a normativa sí, que propoñamos, temos claro que sería preciso isto, tal, pero é complicado, Eu, por exemplo, o último que estivemos facendo, o último que estou intentando, é que pedimos un proxecto, se non o conceden, é facer unha vivenda compartida con supervisión profesional. Porque temos moitos casos de persoas no medio rural, persoas que teñen unha discapacidade, que poden levar unha vida mínimamente autónoma, pero que necesitan unha supervisión profesional. A alternativa que se está facendo é as residencias de persoas maiores, non hai centros específicos e toda esta xente, independentemente
normativa que temos en Xunta de Galicia, que non sería ni unha vivenda comunitaria, ni sería ni un piso tutelado, ni un apartamento tutelado, non sería nada, pois non hai nada específico para isto. Entón, bueno, para un servicio de inspección, pois tú fai proba, e unha vez que tú probes e o faz, pois igual, hasta se o faz tú e outros tantos máis, pois igual hasta se pode homologar. Pero non hai nada, o sea, a normativa é así tan cuadrada que non hai nada. Se vas a un piso tutelado, tens que ir a un centro especial de empleo, se vas a un centro especial de empleo, se vas a vivenda comunitaria tens que ter X plazas, bueno, unha parte de profesionales que non tal, bueno, pues eso é o que hai. Entón, bueno, ou imos facendo como podemos, ou podemos modificarlos, non podemos. Xosé, querías tamén. Sí, é unha pregunta afondando no tema da vivenda, non? E, bueno, son dúas en realidade. A primeira parte ten que ver, dixeches que máis ou menos axudases a 300 familias que querían vivir no rural. Sí, asentamos, además lo recibimos. Claro. Entón, por un lado, me gustaría saber un pouco, nos podes contar como funciona o proceso de busca de vivendas, se tedes algúns tipos de requisitos, tipoloxías, ámbitos, si tedes, como supoño así, con moitas infravivendas, no sentido de que non cumplen condicións de habitabilidade e demais, non? Non sei se incluso se oferta algún tipo de mecanismo de autoconstrucción ou de, é dicir, os habitantes que chegan que podan facer algún tipo de rehabilitación, de reforma ou de cosa desa. Supoño que o réxime de tenencia tamén se podes dicirnos, non? Se van a regulados ou tal. E logo unha segunda, o sea, un pouco protocolo de eso, non? De busca de vivenda. E logo o segundo é unha hipótese que estamos manexando como que, bueno, os datos migratorios por el positivo que estamos tendo en Galicia, en algunas zonas da Galicia rural, dá a impresión de que non son para fixar, o sea, non son migrantes que estén sendo localizados para fixarse no territorio, sino que é como unha primeira etapa para despois acabar en cidades ou en outros destinos, non? Entón, tamén, se nos podes contar algo de que está pasando con esas 300 familias, non? A nivel tamén laboral, inserción educativa e todas esas cousas, ou se tedes casos de xente que, bueno, pues, hubiera estado un tempo e logo acaba marchando por os problemas que sexa ou porque queren marchar, non? Mira, nos que empezamos con esto, tenía todos os medios que tú dices, porque tenía experiencia así muy cercana, ¿no? De Vidaña de Conso. Vidaña de Conso, para que me coñeza, é un concello da provincia de Ourense, ten 2.500 habitantes, pero en relación a su población é un dos concellos máis ricos de Galicia. Porque ten 4 centrales hidroeléctricas e agora a parte vai a facer un macroproxecto este da central esta de ciclo combinado que vai a ser a remarcha. Bueno, nós temos un programa de atención urgente que fai uns anos chamaron de Vidaña de Conso que había unha familia que precisaba alimentos. Entonces, bueno, pues a la fue, atopo unha muller de Madrid con 3 fillos. A Vidaña eran 3 familias de Madrid, ou 11 familias de Madrid, ¿no? Chamados por o bucólico, do medio rural, non sei que, esa montaña de Ourense, ¿no? Ese rural profundo, a ronda de un inverno. E se só quedaba esta que iba a buscar a leña do Xatiriza, ao monte, con 3 fillos, ali no pueblo de Vidarín. Bueno, pois agora me contou as súas penurias, que bueno, que seguramente teña que marchar, porque claro, traballo, non sei que e tal. Entón, claro, cando empezamos co programa este de aplicación ás persoas poboadoras, pois nos decían, bueno, non pode ser isto é outro Vidarín, o sea, non queremos ter que a xente que está, nos demandas recibimos todos os días. Esta mañá había un correo de unha familia de Pakistán, xente que está chegando de Palestina, xente que está chegando de Sudamérica. Somos unha familia que en Cuba se meteu nun avión e apareceu en Villarrebós. Apareceu en Villarrebós. O sea, chega outra familia de Cuba que se vai meter nun avión e non veñáis, nós non temos casa. Pero a xente busca a habitar. Que
pechamos o programa de ocupación era, vale, sí, queremos ter xente ou xente ao medio rural, porque queremos ter xente que está en situación de exclusión que non está tendo máis exclusión. Entonces, bueno, o que facemos é un proxecto o sea, un pouco itinerario. Vale, tú, que queres facer? Ou que sabes facer? Que sabes facer? Claro, pois mira, quedase porque moitos fogos, o que está pasando, pois as tendas que non hai prioridade, as tendas de ultramarinos que pechan, os bares que pechan, unha aldea que pecha o bar, un desastre, tal. Entonces, bueno, intentar, tú que sabes facer, pues oye, mira, eu teño experiencia en hostelería, non sei que, estaría que estar, bueno, intentar unir a personas con proxectos, e que sean proxectos viables, non traer a xente porque necesitamos xente para colaborar. De feito, a xente que chama dice, bueno, e se vou a un pueblo, é que me das? Nós non temos nada. Nós simplemente somos uns intermediarios entre xente que ten un proxecto para vivir no medio rural e xente que ten unha vivenda ou tal. E respecto ao régimen, é moi difícil. Nós intentamos incluso en algúns sitios as cesións con mellora, feitos unha vivenda durante X tempo, te comprometes a mantela, a mellorala. Intentamos xa de todas as formas. É moi difícil, conseguir vivenda no medio rural é tremendamente difícil. En alugueiro, prácticamente imposible. As vivendas son de moitas persoas, son de moitos, as herencias están sin partir. Un quere alugar, pero o outro quere vender, a xente só le entende. Non, eu quero vender, quero quitar o problema de encima. Bueno, vale, pois, vamos esta semana unha familia que acaba de mercar unha vivenda. Unha vivenda que non se hubiera vendido se non hubieran accedido a un alquiler de dereito a compra. Esta familia, concretamente, veuse do País Vasco, fai un ano, leva un ano nunha vivenda de aluguer, para adaptarnos a nosa comarca, xa están traballando, tal, unha familia con tres nenos, e agora queren mercar. Pero quería un aluguer con dereito a compra. A xente do aluguer con dereito a compra tampouco... Non, eu quero vender xa. E aparte quero que me den 100.000, porque como somos a repartir 5, temos que tocar a 20.000 cada un. Pero bueno, pero é que isto igual son a 20.000, e tens que tocar a 3 ou 4.000. Non, pero eu quero 100. Entonces, é unha lucha constante aí, difícil, e moita da vivenda que temos non está en condicións de rentabilidade, non está en condicións de rentabilidade, outra deteriorase porque non por un uso. É dicir, que a veces a xente decimos, pero se é mellor que alugues, que te están mantendo, unha casa pechada non vale nada, que a medida vender un castel é un problema. Bueno, que xa é moi difícil. Despois o meu cuidado de a ver se me van a ocupar. Eu negros non quero. Negros, o primeiro que se dice, negros non quero. Negros, eu deses non quero, musulmán non quero. Se son tal, eso é o primeiro que nos, moitas veces o que nos dice a xente. Entón, bueno, hai que completar esas barreiras. Eu teño a miña teoría xa de porque a xente non aluga no medio rural, aparte dos meus secundados, porque eu digo sempre, tú conoces a alguén que quería ocupar a casa? Tú conoces a alguén? Non, pero na televisión, claro. E a veces, eu teño a miña teoría, porque a xente no medio rural non aluga, por un tema que, como todos nos conocemos, a ver se van pensar que estou alquilando porque necesito. Eu creo que é eso. Pero non necesito dinheiro. Pero a meterse na casa, pero eu sempre con moita xente non alquila por eso. Sabes que van pensar que alquilo por comer. E dicen, non, aparte necesito, temos casos de, non, eu teño non, pero eu non alquilo, pois se me estropeo o calentador un día na miña casa, non me vou duchar. Como se trata que non é moi difícil, moi complicado. Non sei se respondí un pouco a tua pregunta. Sí, bueno, Tamara, unha vez máis, parabéns e gracias por estar aquí. Eu creo que, o sea, facéndome cargo de toda esa descripción que apenas enuncias aquí, porque
inmensamente complexa. Creo que todo nace, non te expoño aquí, que tivemos, sabes, non que os poño aquí para a discusión despois, que todo nace de que un marco legislativo que rexe compra e venda de vivendas, a utilización do solo, o ordenamento territorial, a venda de hipotecas, o trasiego económico e tal, todo é un marco urbano. Está diseñado para un contexto que descoñece como se bueno, marco urbano, capitalista, burgués, machista, fetichista, etc. Descoñece o mundo urbano. Que a vosa loita é fantástica, maravillosa, hai que apoiar, pero de logo hai que intentar que en San Caetano ou na Moncloa, ou como se chama os sitios onde están os diputados e as diputadas, se escute a voz do medio rural da Galicia ou do mundo non urbano e se construyan marcos apropiados para transformar, para salvaguardar ese territorio non que temos que facer ese traballo. Sí. Por suposto que facer un traballo diario, non? Por supostísimo, e parabéns. Ojalá o vosso esforzo se multiplique. Sí, pero todos os hábitos, por eso eu creo que foi un dos feitos tamén que a mí me animou a dar este pequeno paso a política, non? Eu sempre Claro. digo a xente, digo, sí, nós temos moitos problemas, moitas dificultades, moitas complicadas por diante. Pero se nós non damos o paso de ir ali a onde se toman esas decisións, nadie as vai a tomar. Por lo que tú dixetes antes, eu creo que hai un desconocimiento enorme do territorio, pero enorme, a todos os niveis. Por ponernos un exemplo, nas anteriores municipais, nas anteriores eleccións municipais, non, nas do 2019, eu era de vos a Conselleira de Política Social da Xunta de Galicia. Bueno, non son máis das reclamacións que temos sempre, non? Que nas subvencións nos limitaban o kilometraxe o 3% do que nos daban. Dicíamos compañeros dos Ancares, sempre que a mí non me dá para nada. Claro, nos Ancares, boto no coche, para chegar de Piomel a San Román, que era a cabeceira de Concello, unha hora, teño que fazer todos os días 6 kilómetros. Teño unha familia, León, xa tal. Entonces, sempre lle pedíamos un pouco que se subira, non? Ese orzamento. E isto ven a que, bueno, pasados uns días, de virar concelleira a la Dignidade de Vos, pois a concelleira atopase un compañeiro da EAPN que me facía un pouco esta demanda na voz das entidades do medio rural e dixolle, como entendo agora as entidades, agora entendo porque as entidades do medio rural piden máis por orzamento para a kilometraxe, porque para dar 4 mítines o teito do día no coche. E eu dixe, caralho, Conselleira de Política Social de Galicia, ten que chegar a unha campaña electoral para darse conta da realidade territorial de Galicia. Que terrible. Claro. E dixe, pois, eso, despois, a mí é cando dice... fixo un día. Un día, no seguro que non sabía que non estaba Vilar de Vos normal. No. Seguro, porque tuvo que ir a Vilar de Vos, non se conta do tempo que botou ali, e ia a Vilar de Vos, seguro que saiu da provincia, porque os 23 foron a provincia, pero bueno. E claro, cando dixo que, claro, temos que facer o esfuerzo da xente que estamos en libre de intentar ocupar o máximo posible eses espacios onde se están tomando aquelas decisións que nos afectan directamente. Sí. Porque se non isto, é un despropósito, porque é cada vez máis, é cada vez máis difícil. Máis difícil en moitísimos casos. É por poñer outro exemplo, xa remato. Nos agora, na miña aldea, sempre houve un traballo de cámaras comunales. Vale? Sempre se gestionou comunalmente un traballo de cámaras. As cámaras, os animales eran privados, tiñas 4, 5, tal, pero o pastoreo era conxunto. Hasta hai 20 anos ou así funcionou ese modelo. Que pasa a xente maior, pois foi a xente sendo maior, a xente nova tuvo o sobrino militar que non pode estar ali a
grupinho de xente, vamos un tempo, porque dicen, jovs, teñamos que botar unhas cabras, teñamos que botar unhas cabras, teñamos que botar unhas cabras. Porque a veces nos ayudan a limpiar un pouco o monte, porque temos pasado fatal con incendios. Bueno, pues, a principios de ano empecé co tema de, vale, cuando dixen, vale, vamos botar unhas cabras. Venga, va, vámonos poñer. Claro, cuando dicen, que queremos, pero se xa non. Xa sí, no, porque sanitariamente, porque se as cabras non estarían xuntas, eso non, porque non. Tedes que crear unha sociedade. Unha sociedade. Vamos crear unha sociedade, temos que aportar estes capital social para empezar con 30 cabras. Se somos 7 contra 30 cabras, como vamos a meternos a facer unha sociedade? Que vamos ter que aportar capital social, que vamos ter que tal, pues, todo, o que 20 anos podías facer, hoxe non o podes facer, todo son unha trampa. Ao final somos unha comunidade de venas, somos unha comunidade de venas que ves que aportamos son cabras, pero bueno. Sí, o sistema non axuda a este modelo. Sí, é que sanitariamente eso é impensable, que como ides ter que dar unha cabra para pelear a todas xuntas, eso é imposible, eso é así. Bueno, pois se vos parece, Tamara deixa paso a Antón, deixamos de Antón estes 15 últimos 20 minutos